Galiza. E xa saben vostedes que hai pouquiño esta casa, a Televisión de Galicia, tivo unha nova incorporación. Unha incorporación ben importante. Ben importante, ben boa incorporación. Beatriz Manjón, que rima e todo. E ademais, mira, estou segura que moitísimos, case todo o mundo a coñece en Galicia, porque estivo moitos anos na Televisión de Galicia, pero por se hai algún despistado, vexan este informe, porque facemos un repaso pola trayectoria nesta canle. Señoras e señores, benvidos a... Quen ia dicir que unha das presentadoras máis habituais dos grandes shows da TVG comezou en informativos? Poucos meses despois da súa chegada a casa, no especial electoral de 1999, demostrou que é unha muller moi atenta ao que sucede ao seu redor. Pois parece que chegan os primeiros votantes. Beatriz Manjón volve á galega como presentadora do xa veterán Quen anda aí? E aínda que ela diga... máis dunha década sen presentar, un pouco como en prácticas. Ten experiencia dabondo para asumir calquera reto ante as cámaras. No seu debut na revista, hai 25 anos, amosaba seriedade informativa. É o eterno debate entre os dereitos ao descanso. E tan só un ano despois, xa tiña na súa mochila profesional uns cantos éxitos en distintos xéneros. Haberá diversión, haberá tensión, haberá emoción. Unhas cantas emocións viviu nas tardes de 2011 na Solaina, porque efectivamente, Bea xa pasou polas tardes da galega e deixou claro o seu gusto polos dobles sentidos. Hoxe imos demostrar que é posible tomar calorías e quedarse nos osos de santo. A por eles foi un bombón, Ricardo Pardo. Con todo isto, só nos queda dicir, querida, ben vida de novo, esperábamoste. Beatriz, estás disposta a enfrontarte ao teu pasado? Non, pero se non queda máis remedio, pois farei un esforzo. Colexio Rosalía de Castro, no centro da cidade de Santiago, está Beatriz Manjón. Moi bons días. Hola, moi bons días a todos. Pois aquí en Santiago neste... Que vergoña. Creo que foi a única vez que saín con chaqueta. É que non podía nin respirar, estaba tan nerviosa. E a diversión. E mentres os vecinos seria, afectados ¿no? reclaman medidas máis duras para acabar co ruido nocturno. Que espida. Os propietarios dos pubs resístense a aceptar unha normativa. Que morena. Hacen espectaculares probas. Haberá diversión, haberá tensión. Este programa non foi nada doado. Haberá un grumete que se... Era a presión de estar nun formato, bueno, de éxito nacional, cunha productora de éxito nacional, un formato concurso, que eu non estaba acostumada, e para min non foi o formato máis doado. Foi retador, realmente retador. Que me prometían a min. Si, o que pasa é que estuve en arremollo toda esta noite en Collín, pero de meu... Isto do pasado, isto de revivir o pasado é aterrador, Como era a Bea dos comezos? Pois unha persoa ousada, inconsciente, tímida, probablemente polo feito de ser tímida, pois volcábame moito, non parecelo. Como cambiou a forma de traballar na tele? Notala moi distinta? Non sabería dicir exactamente como cambiou, porque hai 13 anos que non traballaba en televisión, non? Ás veces noto un pouquiño menos de ilusión. Unha profesión na que nunca tes pois todo asegurado, nin sabes moi ben onde vas estar mañá. Dame a sensación de que é difícil manter a ilusión no tempo. Por iso, cando te atopas con alguén que conserva esas ganas, case parece unha milagre. Como estás vivindo este retorno a TVG? Con moito nerviosismo, con ilusión, coa sensación de que estou reaprendendo, que son unha xornalista en prácticas ou unha presentadora en prácticas, que teño moito que reaprender, que teño moito que mellorar e que a televisión segue sendo un medio fantástico para entreter, pero que non é tan doado como a xente cree. En éxito, porque non podías vivir sin mí. No, tenía que volver a ti. Benvida, Manjón. Que bonito é estar aprendendo todos os días da nosa vida. Totalmente. E xa saben que a teñen de luns a venres todas as tardes aquí na Televisión de Galicia no Quen anda aí. Iso é.